Os parquímetros xa forman parte da paisaxe da contorna da praia de Area da Secada, na illa. Este luns entrou en vigor a zona azul nesta zona do municipio. Habilitáronse unhas 300 prazas co obxectivo de poñerlle freo ao caos circulatorio que se rexistraba neste punto todos os veráns. Ao final nesta praia tiñamos moitos problemas de estacionamento, uns coches encima de outros, coches estacionados encima, nos cortafuegos que temos aquí, regúlase, ahora xa vistedes que está pintado todo o carril de circulación, o estacionamento, o que se vai é iso, intentar, o que se intenta agora é ordenar toda esta zona. Coa medida, o Concello tamén busca reducir o impacto que o turismo ten no municipio, facendo que os visitantes tamén contribúan, neste caso, a través da zona azul. Ao final non podemos cargarlle aos 4.800 veciños que somos na Illa de Arousa, pois todos os incrementos que temos no verán. Ao final temos incremento da basura, que se triplica, temos incremento de servicios, porque ao final tamén non temos que aumentar servicios a maiores, en servicios de personal, en servicios de policía, diferentes outros servicios, e ao final, pois, isto tamén repercute nos veciños. O alcalde fala dunhas tarifas accesibles, van dende os 50 céntimos por unha hora ata un máximo de 4,5 euros por día. Unha hora son 50 céntimos, 2 horas 1 euro, 3 horas 2 euros, 4 horas 3 euros e o resto do día, que é o día inteiro, 4 euros e medio. Pero os veciños da illa que teñan rexistrado o seu vehículo no municipio será sempre de balde. O estacionamento regulado será de 10 da mañá a 8 da tarde, de balde entre esa hora e as 12 da noite, e dende a medianoite ata as 8 da mañá nesta zona non se poderá aparcar para evitar as pernoitas incontroladas. Só se pode estacionar de día, por chamado de alguma maneira, non? Dentro do horario ese que está marcado na señalización, que xa estaba ano pasado, que é de 12 da noite a 8 da mañán, non se pode estacionar ningún tipo de vehículo. Temos moitos problemas de autocaravanas, campers e demais. E aí o que se está, limítase o estacionamento a propósito. Do control desta zona azul encargarase a Policía Local. A Policía Local ten un aplicativo no seu teléfono que vai a pasar por todas as matrículas, é como o lector de matrículas, se vai saltando xa quen pagou, quen non pagou ou que non é veciño, xusto. Estas medidas vanse prolongar ata o 15 de setembro.